Cando estábamos chegando a Celanova, pois vimos un coche en dirección contraria, aparte vímolo no último momento porque estaba nunha pequena curva e vimos o coche no noso coche. Casi adianto, pero non adiantei, non sei por qué. E como digo, son cousas do destino. Unha denuncia que son 500 euros e 6 puntos e aparte creemos que hai unha pérdida de facultades psicofísicas para ter ese carné, facemos unha proposta desa pérdida de carné á Jefatura de Tráfico. Pois xa vedes, temos que contar un novo caso de condutor kamikaze nas estradas galegas. Neste caso foi un home de 84 anos que se enganou na entrada da autovía de Celanova a Ourense. Percorreu 8 kilómetros en sentido contrario. Xa vedes que era noite pecha, eran alrededor das 7 da tarde, por riba chovía, co que dificultaba aínda máis a visibilidade, por suposto a perigosidade de todo o que se cruzara con ese coche que ia en dirección contraria, que por suposto pasaron un medo terrible. Afortunadamente non se lamentan danos persoais, pero o susto deses condutores que atoparon este coche na estrada, a verdade é que non lle quita ninguén. Tremendo, Os condutores que ian do outro lado xa vedes que gravaron ese coche, pero os que levaron auténtico apuro foron os coches que viñan de fronte. Escoitábamos aí a Vera dicindo que por milésimas de segundo non adiantaba esa topa con ese coche de fronte. 7:43, Vera, moi boas tardes. Moi boas tardes. Que a ver, tal? que sei que hai complicacións coa comunicación, pode ser o temporal, a ver se nos aguanta, Vera, porque dicías ti aí, escoitábamos hasta agora, menos mal que non adiantei por milésimas de segundo, porque xa me apareceu a contramán ese coche e creo que mesmo pasou rozando o teu retrovisor, vaya medo. Sí, eu non iba só no coche, iba cunha compañeira e recién saídas de traballar, íbamos tranquilas, falando, bueno, como se estábamos chegando á saída pa Celanova, ocurriuseme non adiantar, pero estaba a piques. Nesto dámonos conta dunhas luces, tú pola autovía vas tranquilo, pero claro, de repente vimos unhas luces de frente, como casi no capó, xa vin o coche no retrovisor meu esquerdo que iba conducindo eu. Tremendo. Claro, Vera, ti cando ves esa persoa que vai en dirección contraria, cal é a túa reacción? Non sei se lle pitas, se te apartas, que é o que faz? No, claro, no momento, tanto eu como a miña compañeira quedamos en shock, non sabíamos moi ben o que estaba pasando, xa te digo, íbamos tranquilas, non podo dicir que peguei volantazo, porque non, foi máis un xesto de quedarnos quietos e en canto pasou xa, así que foi o xesto de pitar. Claro. Vera, estamos vendo nestas imaxes que gravaron os propios condutores, que tamén foron os propios condutores que enchamaron ao 112 para dar aviso. Vemos aí algún vehículo que vai cas 4 intermitentes postas, de alguna maneira tentando avisarvos os que viñades de fronte. Eu non sei se vos vistes algunha sinal ou hasta que vos atopastes con el non vistes absolutamente nada. Nos cando nos encontramos con il, ninguén levaba os intermitentes postos porque eu levaba 2 coches adiante e debemos de ser os primeiros coches que nos topamos con il de frente, porque parece ser que entrou por a saída de Celanova. Entonces, claro, ninguén hubo puido alertar antes. Foi no primeiro momento, digamos, non? Camiñou, sí, pasou 8 kilómetros máis pa diante e aí a xente sí que estaba un pouco, parece ser que máis prevenida. Claro, Vera, porque ti non ías só no coche, ías cunha acompañante, supoño que ela chamaría a emerxencias, non, avisando de todo isto. Sí, claro, no momento nos quedamos, como che digo, en shock, non entendíamos moi ben o que estaba pasando, estábamos falando xusto que estaba a nada de adiantar, e a miña compañera o primeiro que fixo foi chamar o 112 inmediatamente. Creo que non fomos as únicas, deberon de alertar, non sei se os 2 coches de diante noso, pero máis xente, aparte unha hora na que a xente pois sae de traballar, claro. Era de noite, chovía. Claro, nós cando vimos o coche pegado ao noso coche tamén, así que as luces de frente, porque nos fixo así como destello, pois foi un susto bastante grande. Claro, Vera, porque hai que poñerse en situación, isto era o mércores, 7 da tarde, noite pecha, incluso chovía un pouquiño, é dicir, ata que chegou onda vos, basicamente, que era imposible velo, porque se fora de día, o mellor ainda podíades ter algún campo de visión máis amplo, pero ata que se botou en riba vosa, era imposible de ver, non? Sí, porque aparte non era unha curva a peche, pero, bueno, era unha pequena curva e, como che digo, íbamos con distancia co coche de adiante, pero, claro, o viro en sentido contrario, pois parece ser como que vai máis rápido, non? Entonces,
foi como no momento da curva. Tremendo. Que pasou o coche, eu estiven a piques da diantar, de repente xa foi o susto, quedámonos en shock e o xesto seguinte foi pitar. Pero xa pasaron... Pedíndolle adeu. Si, dime. Nada, decíache que xa pasaron un par de días, pero supoño que vos ainda tedes o susto no corpo, non? Temos o susto no corpo, de feito pasamos unha noite complicada do mércores pensando no que puido pasar e non pasou. Éramos dúas rapazas que saíamos tan tranquilas de traballar que volvíamos a Celanova, pois contando do día, de repente pois pudo acabar nunha traxedia que gracias a Dios non foi, pero sempre tes esa imaxe que che queda e estás recordando o que podría pasar. Dá un pouco de medo, a verdade. Vera, pois, sen dúbida, porque creo que é un dos maiores sustos que te podes levar na vida, pero imos pensar no que non pasou, que eso foi a gran fortuna, porque durante 8 kilómetros todo apuntaba ao contrario, non pasou nada, o susto levástelo, pero intenta xa ir borrando da cabeza, porque o importante é o que pasa, e non pasou nada. Vera, moitas grazas por estar connosco aquí na Hora Galega, podemos falar contigo a pesar do temporal, grazas. Moitas gracias a vos.